Benvidos e benvidas todos a este auditorio de Marín. Canto tempo, cantos anos, cantas ganas o pobo de Marín tiña de que se expresaran estas palabras, de pronunciar esta frase. Despois desta longa espera, despois dun traballo inmenso e cunha ilusión desbordante, por fin, hoxe sí. Hoxe, 15 de maio de 2026, o Auditorio de Marín abre as súas portas. Como comprenderedes, estes días foron pois unha voráxine de probas técnicas, de poñelo todo a punto, de arrancalo, pero teño que servos sinceira. Hai unha proba que non nos deu tempo a facer. É a proba que máis lle interesa ao Concello, pero non puidemos ata agora, que é a de sentir como soa un patio de butacas chego ata arriba. Así que, por favor, prégovos un forte aplauso. A ver. Ben, ben, ben. Soa ben. Soa estupendamente. Grazas a todos e todas por vir, alcaldesa, corporación municipal, autoridades de todas as administracións implicadas neste proxecto e, sobre todo, veciñanza. Hoxe está aquí unha representación de todo o tecido social de Marín. Asociacións veciñais, culturais, sociais, ONGs, deportivas, todo ese tecido que fai que facedes que Marín sexa unha vila que vibra, unha vila chea de historias e chea de dinamización cultural. Todos estes colectivos, por suposto, entón, tiñades que ser, sí ou sí, os padriños e as madriñas deste novo edificio municipal, deste novo fogar. E non pensedes que utilizo a palabra fogar dunha forma aleatoria. Se vos pregunto o que é un fogar, probablemente pensaredes en palabras de amor, cariño, alimento, acubillo. O fogar é o lugar onde crecer e onde converternos na persoa que queremos ser. Claro, realmente, se vos fixades, o fogar ten moito que ver coa cultura. Se vos pregunto da cultura, seguro que pensades en todas as disciplinas artísticas que a partir de hoxe poderemos desfrutar neste escenario que hoxe estrenamos. Pensaredes en teatro, música, danza, en maxia, en eventos comunitarios. Pero seguimos un pouquiño máis ao fondo. A cultura tamén é alimento. Tamén é iso que nos fai crecer. Tamén é o que nos fai críticos, o que nos fai libres. É o que nos impacta, o que nos emociona, o que nos desacouga, pero sobre todo tamén o que nos fai tremendamente felices. Así que hoxe comeza todo. A partir de agora está todo por facer. Este Marín estrea o seu fogar para a cultura, que é un edificio para un pobo. Manuel Torres dixo unha vez que a verdadeira arte nace cando fala por sí soa. E hai obras que non precisan explicación, porque emocionan antes de seren entendidas. Quizáis por iso a arte nos emociona tanto, porque crear é, tamén, un acto da natureza. Auditorio de Marín, un fogar para crear e gozar da cultura. Pois sí, como vos dicía antes, todo está por chegar. Grazas ás posibilidades que abre este novo espazo. O Auditorio de Marín é un edificio de máis de 2.200 metros cadrados, con estas 500 butacas, máis todas as persoas que estades de peas, que lles agradecemos moitísimo estar aí. Tamén ten 4 salas polivalentes e 6 camerinos. A inversión realizada foi de 5,8 millóns de euros, nos que aportaron os fondos municipais, logo tamén a través dos fondos europeos dentro da estrategia Marindusi e a Xunta de Galicia. Polo tanto, como vedes, ter un proxecto así que pase dunha ilusión a unha realidade é algo que leva moito traballo, prácticamente facer un encaixe de bolillos a nivel de inversión, pero sobre todo tamén ter visión de futuro. Pero tamén fai falta un ingrediente esencial, que é que un goberno teña claro que quere darlle a un pobo, o seu pobo,
o que merece. É a persoa que representa a todos os marinenses e a que ten ese ingrediente, así que ten a palabra a alcaldesa de Marín, María Ramallo Vázquez. Que alegría. Que alegría vervos a todos, de verdade. Non sabedes que felicidade máis grande sinto neste momento. Vendo este patio de butacas con público, con persoas cheas de ilusión que os estades aquí. Veredes, cando un leva tanto tempo soñando cun proxecto, desde que precisamente iso era un soño ata que se fai realidade, é difícil non emocionarse. Un vai vendo como avanza todo, pouco a pouco, coa mirada posta no final, dando pasos, un detrás de outro, fixándose nos remates, na forma, esperando que todo quede ben. Como se fose a casa propia dun mesmo, repasas todo, pero é imposible ter unha visión completa ata agora, que este patio de butacas comeza a latexar coa vosa presenza. Vou a ser larga, aviso. Así que, con corazón e con este latexo da man, benvidos e benvidas e adiante. Presidente da Xunta, todas as autoridades presentes, Conselleira de Infraestructuras e Vivenda, Conselleiro de Cultura, Presidente da Diputación de Pontevedra, Presidente da Autoridade Portuaria, Directora Xeral de Urbanismo, Director Xeral de Turismo, Director Xeral de Agadic, Delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra, Vicepresidente da Deputación de Pontevedra, Deputado compañeiro, Deputado de Cultura, Deputado tamén da Diputación, Director da Autoridade Portuaria, representación da Escola Naval Militar, da Abrilat, da Policía Nacional, da Policía Local e todos. E ora non sei se pellizcarme, non sei se estirarme, non sei que facer. Agora, desde este atril, créome de verdade. Pero canto nos custou chegar ata aquí. E non falo soamente dos cartos, que tamén dos cartos, da parte económica. Pero todo o que se arranxa con diñeiro, menos mal. Pero non só eran os cartos. Teros un auditorio de Marín non foi nada doado. Hoxe acórdome de moitos e de moitos momentos, de tantas conversacións ante proxectos, localizacións, posibilidades, pasos no camiño que ás veces parece eterno, pedregoso e que non avanza, pero non é así, porque chegaron momentos de tomar decisións e tomámolas, e por iso hoxe estamos aquí. E estamos aquí para entregarlle ao pobo de Marín, para entregarvos a vos as chaves do que vai ser a vosa, a nosa futura Casa Cultural. Teito de frescura, cunha parte emocional donde veredes e viredes aquí a pasalo ben, a rir, a emocionarvos, a romper coa rutina, a falar, a relacionarvos. Viredes en boa compañía ou mesmo sós, pero viredes ao Auditorio de Marín. Quero saudar a todas as autoridades, como acabo de facer, presentes de todas as administracións que hoxe nos arropades, pero sobre todo permitídeme un excelente aplauso á Corporación Municipal de Marín, que os está aquí representada polos 3 grupos municipais que tiramos entre todos do carro. Aos que lle quero agradecer por apoiar, empuxar, animar, poñer pegas, que tamén é bo, pero impulsar sempre este proxecto unha vez que a súa execución pasou dos papéis á realidade. Teño que servos sincera, non pensei moito en que decir un día como hoxe. Tal vez eran demasiadas as cousas que estes días se agolpaban na cabeza e que son difíciles de ordenar para poder transmitir o que quero decirvos. Desde hai varias décadas, ter un auditorio en Marín era unha ilusión e, sobre todo, unha cuestión de xustiza. A frase sempre era a mesma: como pode ser que Marín, co seu tamaño, non teña un auditorio? Era a verdade, debíamonos. Iso como sociedade, pero tamén como vila chea de cultura, de dinamismo, de eventos, debíamos ter un espacio digno
e non ser sempre que conformarnos con espacios aos que lles temos cariño, sin duda, pero que non recollían as características necesarias para dar, sen dúbida, este salto de calidade. Pero para que as ilusións se convirtan noutra cousa, fai falta moito traballo, moitos papéis, moita xestión e unha aposta clara por un proxecto que un sabe que é a longo prazo. Así, pois, pusémonos mans á obra. De ilusión, o auditorio pasou a ser unha proposta, despois un proxecto, logo unha obra e agora unha realidade. As voltas foron varias e en ocasións chegamos a xirar incluso 360 grados para volver ao mesmo punto de partida, pero se iso xa forma parte da nosa historia local. No ano 95, cando me iniciei na vida política, por certo, igual que o presidente da Xunta, como concelleira eu en Marín e el en Pontevedra, este soño xa o vivíamos. Pasaron por el varios alcaldes. A mí me tocou con Augusto Casal, por exemplo, cando logramos mercar a finca de Briz, ou con Antonio Santiago, cando se fixo ese anteproxecto para no Parque Guren e logo non nos daba chegado os cartos. De novo con el, con Antonio Fernández, e sendo eu presidenta da Autoridade Portuaria, comenzamos a pensar coa Xunta que este era un bo lugar para ubicar o noso auditorio, aínda que aquí, daquela, existían inda oficinas de empresas e unha terminal de contenedores. Mais tarde, sen dúbida, chegou Fran Veiga, que impulsou coa Autoridade Portuaria aquí, neste mesmo lugar, un centro de ocio, pero que finalmente non saiu, e que tamén pensaba el mesmo noutra parcela portuaria máis preto do Parque Azul. E no ano 2011 cheguei á alcaldía. Cando chegamos ao Concello, e tiñámolo claro, pusémonos a elo, para salvar obstáculos, desfacer nudos, salvar dificultades, non desistir nunca, nin nos peores temporais, e seguir para tratar de chegar á meta. E chegamos, acadamos unha meta que ven moito xa de ter compartida, xa que foron moitas as persoas as que traballaron en positivo e sen descanso para chegar ata aquí. Primeiro, o Porto, e teño aquí o presidente da Autoridade Portuaria. Esta parcela, que tiña unha empresa, pero decidimos, sen dúbida, retranquear ese cierre. Gañamos, durante todo un tempo, un espacio que antes non existía para a cidadanía poder aparcar. E, posteriormente, comenzamos a tramitala como lugar no que erixir este auditorio que hoxe, sen dúbida, pisamos. Un estudio de detalle, un convenio para regular a concesión e un concurso de proxectos despois. Conseguimos o proxecto do Auditorio de Marín, tiñamos as primeiras infografías do que ia ser, sen dúbida, este edificio. Quero agradecer á Xunta de Galicia, ao Urbanismo, ao Porto, co seu director, ao Colexio de Arquitectos aquí representado co seu presidente e ao xefe de Servicio de Urbanismo do Concello de Marín por sacar adiante nun xurado de proxectos ao gañador. Decidiuse que fora este e, de repente, pillamos o COVID, a guerra de Ucrania, a alza dos prezos, a ambición por tratar de facer un aparcamento de baixo que o fixo inviable económicamente por apenas nada case nos pilla tamén a problemática do Estreito de Ormuz. Pero seguimos sin rendirnos. Rendirse non ia ser unha opción para nós. Marín ia ter un auditorio, pero había que buscar financiamento. Sen eses cartos, o proxecto volvería a ser só unha ilusión e non poderíamos pasar ás obras. E aí entra Alfonso Rueda, que por encargo, ainda non era presidente, do entón presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, comeza a axudarme a buscar financiamento. Primeiro, díxome que priorizaríamos a construción do Centro de Saúde de Marín e unha vez listo, iríamos a polo auditorio. E así o fixemos. Despois chegou un novo subidón de ánimos cando conseguimos os fondos europeos para a nosa estrategia Marín Dusi, na que se incluían varias actuacións como a reforma da Avenida de Ourense, a recuperación do Paseo Alcalde Blanco ata a súa punta, coa creación dun local e, por suposto, o Centro Sociocultural que é hoxe este auditorio. Un barrio cultural, decía ese proxecto. Así o definía este edificio pola súa ubicación estratégica no corazón da cidade, onde se accede facilmente, cunha gran praza diante e unha contorna desafogada cun acceso rápido, doado e que cambia totalmente a nosa fisionomía. Un gran barco, amigos e amigas, nós que somos daqui do mar, que bota a andar
nesta singladura. Pero, de novo, non ia ser doado. Licitamos as obras, quedaron desertas, non chegaban os cartos, non se presentaba ningunha empresa. E aí volvimos outra vez a Alfonso Rueda. Da man da entón conselleira de Medio Ambiente, naquel momento Ángeles Vázquez, con competencias en urbanismo, hoxe xa da man da conselleira de Infraestructuras e Vivenda, María Martínez Allegue, e con ese excelente fío conductor que é Encarna Rivas. Fixo de novo posible e todos buscaron o financiamento que precisábamos, pero aínda non víamos o horizonte, porque tocou micropilotar todo. As mareas, o impacto futuro que terá o cambio climático. Tocaba ser previsores ante o que virá a facer unha estrutura moito máis reforzada, elevando un pouquiño o edificio e prescindindo, sen dúbida, do sótano. Quen me coñece sabe que esta frase me acompaña en moitos momentos, que o óptimo é enemigo do posible. E xestionar e ser valente tamén significa tomar decisións. Así que, alá fomos de novo, a intentar que a Xunta nos alumease o camiño e xunto co Concello tratase de achegar solucións. E aí entrou o turismo, que nos axudou a poderse a conseguir o orzamento necesario para que coas modificacións necesarias puidésemos sair adiante. Volvimos a licitar, axudicamos e comenzamos as obras. Así quero nomear os actores máis importantes e que estiveron sempre ao lado da solución e non do problema. E quero nomear a empresa construtora, a Oreco Balgón, con José Luis Masíz ao frente, e aquí está tamén o seu xefe, pero sobre todo ao equipo do seu encargado de obra de Juan Mariño xa na recta final, achegando sempre o vaso medio cheo. A Naos, que foi a empresa redactora do proxecto, a Idón, que foi a empresa encargada da dirección de execución, a Segurinco, que foi a empresa encargada da coordinación de seguridade e saúde. E esa conxunción e o traballo de todos eles tamén fai que estemos hoxe aquí neste acto de inauguración. Todo o mundo puxo da súa parte, e aínda que cando o nomeo parece como se estivera presentando un grupo de música do momento, é verdade que a melodía está a soar ben, a letra e a música. É que non había opción para desafinar, senón para tratar de unir voces nun mesmo coro para chegar á nosa nota final. En esas estamos, máis de 2 anos de obra, con invernos de chuvia, con problemas de atopar personal e man de obra cualificada por parte das empresas, que é o gran reto que nos enfrontamos todos os días nas obras. En fin, non vos vou a contar as miñas penas, que os estamos de festa e gozando por primeira vez deste patio de butacas excepcional, coa súa madeira negra, que tamén que hubo que decidila, a súa arquitectura de liñas e os carpinteiros que nunca o esquecerán polos seus ángulos, coas butacas vermellas. Me criei entre retales. Estos foron os retales das butacas e estos do telón que hoxe nos trae aquí. Todo hubo que escollelo e todo hubo que lesilo. E, polo tanto, con esa arquitectura de liñas suaves, de liñas modestas, aquí estamos, un punto clásico tamén dentro da súa modernidade, co seu telón, a súa bambalina, e seguro que, sen dúbida, sigue esta liña. Parece que xa estaba todo conseguido, pero é que somos ambiciosos e non nos conformamos. Queríamos esforzarnos un pouco máis para ter un equipamento escénico á altura, polo que nos propusemos mellorar o que traía o propio proxecto. E aí necesariamente tamén algo máis de música, e acudimos a Alfonso Rueda. En este caso, a un compañeiro recentemente estreado en Cultura, pero que viña a ser un alcalde maravilloso e que me entendeu perfectamente ao primeiro WhatsApp. José López, conselleiro de Cultura. Melloramos así prácticamente todo o equipamento escénico, asesorándonos a través de Agadic, co seu director aquí presente, Jacobo Sutil, e licitamos, adxudicamos a dotación deste equipamento á empresa Tecesa, coa que se melloraron, experta en equipamentos escénicos, as dotacións dos equipos de luz, dos equipos de sonido, da pantalla, do ciclorama, do aforamento do patio de butacas a 200 para actos máis pequenos e coa nosa cristaleira ao fondo que permitirá abrilo ao exterior e crear unha especie de auditorio ao aire libre. Ahora sí que termino, porque estamos a reforzar a iluminación exterior. O luns empezarán a plantar os xardíns neses grandes parterres, e todo tamén con cargo a unha subvención. Explicado o traballo, o proceso, as costas que hubo que subir,
estamos en dúbida en disposición de iniciar o seguinte paso, que é a xestión cultural e a posta en disposición de todos os que estamos aquí e os que queiran vir visitarnos. Unha programación estable, dinámica, completa e ambiciosa. Hoxe por hoxe, e inclúeme, temos e manifestamos certa ansiedade por estrenar o auditorio, presidente Rueda, pero non podo resistirme a facer miña a petición agora que vos teño aquí, nunca vou a ter unha primeira fila e unha primeira liña a que pedirlle tanto ao presidente da Diputación, ao presidente da Xunta, a dous conselleiros. Necesitamos, sen dúbida, actividade da boa, actividade da nosa, actividade de calidade, pero tamén todo o que poida virnos a maiores despois desta xestión, creo que fixemos durante tanto tempo. Autoridades presentes, pero o máis importante, vos, asociacións, clubes deportivos, colectivos, prensa e, por suposto, a todos os que, de xeito totalmente maravilloso, estades tamén de pé enchendo, que xa empezamos incumplindo, me decía o presidente da Xunta, o aforo. As veces que falamos dun auditorio darían para escribir varios libros, pero seguídeme preguntando, porque isto en Marín non fixo nada máis que empezar. Grazas, moitas grazas. Grazas de verdade. Entrounos hasta vértigo, cando outro día unha persona na rúa, a miña nai en concreto, despois en casa, despois foi Fran, despois foron os meus fillos, todos me preguntaron para cando se abre o auditorio. Era unha pregunta que na miña sobremesa da casa casi todos os domingos se formulaba. Para cando se abre o auditorio? E eu outro día contesteulles, este venres. E dixéronme, xa, pero este venres xa. Eles dixen, pois sí, hoxe, día 15 de maio, preámbulo das letras galegas, día de San Isidro, nunca me esquecerei que abrimos o auditorio de Marín o 15M, creo que unha boa data, a desfrutalo e parabéns para todos. Moitas grazas por vir ata aquí. Moitísimas gracias, alcaldesa. Carai, cando as cousas se explican de como costa sacar adiante un proxecto así, quizáis é máis fácil comprendelo. Pero como ben dicía a alcaldesa e como ben reflectía, un proxecto desta envergadura, sobre todo a nivel de financiamento, sería imposible realizalo de forma aislada por un concello. Por iso, para entender que a cultura non ten fronteiras municipais nin de ningún tipo e, polo tanto, poder ter equipamentos desta envergadura en concellos do noso tamaño, é imprescindible que haxa unha colaboración institucional que, ademais, sexa férrea ao longo do tempo en procesos tan longos como é o da construción dun auditorio. Así que, para todo Marín, para todos nós e para este edificio nun día tan especial, é unha honra que nos acompañe o presidente da Xunta, Alfonso Rueda Valenzuela. Bueno, moi boas tardes. Eu teño unha pregunta. Isto que tal quedou? A mí me ten boa pinta. É a primeira vez que o vexo, como, según me comenta a alcaldesa, a maioría, ou casi todos os que estades aquí, e as primeiras impresións son moi importantes. E, polo tanto, esta primeira vez que queda na memoria de todos os marinenses que veron un edificio do que efectivamente se levaba tanto tempo falando. Eu quero dicir unha cousa, se teño que encarnar en alguén, aparte de na propia alcaldesa, as veces que falábamos e nos preguntaban polo auditorio de Marín, está aquí Pablo, o concejal, que en nome de todas as corporacións das que el formou parte, das anteriores, preguntaba, pois o que decía a alcaldesa, como é posible que un sitio da puxanza, do tamaño, da vida cultural de Marín,
non tuver este edificio. É certo que se esperou moito, e é certo que non foi sinxelo, nunca é sinxelo facer unha obra deste tipo, destas características, pero, sinceramente, creo que ao final valeu a pena. E agora, escoitando a María, bueno, o mellor é certo que botamos unha man, tamén cumprimos coa nosa obriga, e eu me alegro moitísimo. Hai xente que cuestiona este tipo de obras, e di que sempre lle parece que hai outras cousas que facer antes. Pero se botamos a vista atrás na historia as cousas que quedaron, e ás veces que veñen de moitos anos, de séculos, son construción deste tipo, coa arquitectura que tiña no seu momento, pero os sitios destinados á cultura, o espectáculo, a vida espiritual dos povos foi o que foi pasando de xeración en xeración e foi o que se foi conservando. Mellor houve outras cousas maravillosas construídas durante tantos séculos de historia, pero o que nos chegou foron os grandes centros culturais de todas as épocas. E, polo tanto, estes centros son os que definen e identifican a vida dun pobo. E facelos, efectivamente, non é sinxelo, e todo ese proceso que contou María é certo, eu das boas cousas non me acordaba, foi unha labor, porque cando pensabas que só tiñas, pois de repente ou viñan circunstancias que encarecían as obras, que ralentizaban, algún trámite co que non se contaba, non foi un proceso fácil, foi un proceso longo, priorizamos, efectivamente, a primeira vez que falamos desto, había que acabar o centro de saúde, creo que todos estamos de acordo que todo é importante, o centro de saúde, o magnífico centro de saúde que se fixo en Marín, era moi necesario, pero isto tamén. E, polo tanto, aquí queda para todos os veciños e as veciñas de Marín e de toda a contorna, pero este concello tan grande, un dos máis importantes da provincia de Pontevedra, dende logo, e de toda Galicia, merecía este edificio. E agora o que hai que facer é, agora ven a segunda parte, que é casi tan difícil como a primeira, que é darlle sentido. Isto é un continente, ao final, un continente moi bonito, un continente moi ben construído, un continente moi traballado, pero agora o contido é o fundamental. De que serviría facer todo isto se despois non tuver unha vida intensa, unha vida que justificara todos os esforzos? Eu, sinceramente, creo que a vai ter. Creo que este concello ten puxanza e vida de sobra para darlle moitos días de alegría a este escenario, ás salas que acabamos de visitar, e que justifique este esforzo que fan os galegos e os marinenses cos seus impostos. E como eu xa coñezo a alcaldesa, xa sei que, bueno, xa o dixo aquí, a segunda parte, agora que conseguimos ese obxectivo, agora ela vai seguir pedindo colaboración, como sabe pedir as cousas María, con insistencia, con consistencia e con números. María é de moitas contas, de poucos contos, e creo que iso é moi importante para conseguir este tipo de proxectos e este tipo de realidades. Estamos nun momento de puxanza cultural en Galicia tremenda, as nosas industrias culturais están no mellor momento, pero nos queda moito por facer. Estamos en vísperas do ano Xacobeo, do ano 2027, que ten que ser o gran ano de Galicia para o mundo. Esa Galicia calidade da que tanto presumimos e ten que ver tamén e especialmente, se me permitides, na cultura. E, polo tanto, isto chega no mellor momento. E aquí queda. E eu agardo que dentro dun ano, cando volva a ser outra vez 15 de maio, nun ano xa digamos que toda a espera de todos estes anos valeu a pena. E os investimentos que xa están feitos en Marín e os que quedan por facer, aquí ao lado estamos facendo unha obra moi importante, na zona das playas tamén, este concello ten moitísimo potencial. E, polo tanto, vai chegar a donde queiran os marinenses e os seus responsables, os que elexides cando hai eleccións. E eu me alegro moitísimo, e con isto remato, de que todo teña un final feliz. E todos eses momentos que ahora me volven un pouco en frases, de ir recopilando pouco a pouco, non foi sinxelo tampouco na Xunta de Galicia, hai que ir collendo dunha consellería doutra, estos son proxectos moi importantes, que todo o mundo tivera a xenerosidade suficiente.
e que as outras administracións, as outras corporacións, os outros responsables do puerto, porque este é un terreno que era un terreno portuario, está aquí o seu presidente, entenderan que isto valía a pena e que, ao final, os recursos, os edificios, as propiedades son da xente, son do povo, e os responsables políticos o que temos é a obriga e a responsabilidade de darlle a mellor utilidade posible. E creo que con este auditorio o conseguimos e, polo tanto, noraboa, Marín, será ahora queda aquí un dos millores auditorios de Galicia, sen ninguna dúbida, e, dende logo, o máis novo. Moitísimas gracias e a disfrutalo. Grazas, presidente. Efectivamente, neste momento a cultura en Galicia está vivendo un momento excepcional, co cal o Auditorio de Marín chega no mellor momento para ser parte desa cultura. Pois xa está, podemos dicir que o Auditorio de Marín xa está inaugurado, agora xa é de todo o pobo de Marín. Témolo listo, non? Non. Dicíamos antes que a cultura tamén é sorpresa, tamén é sorprendernos, tamén é emocionarnos, así que temos unha pequena sorpresiña. A verdade é que gustaríame de verdad presentarvos á persoa, ao artista que vai a subir agora a este escenario, pero é que facelo é que crédeme, é imposible, porque sería injusto. A súa traxectoria musical, a súa traxectoria como artista é que é prácticamente irresumible. Así que vou vos dar un par de pistas a ver se adiviñades quen é. Primeira pista. É o artista musical galego probablemente dos máis internacionais que temos en Galicia. Querido e admirado en todo o mundo. Segundo, é un musicólogo excepcional. Sabe de música? Vamos. Terceiro, vou dar algunha pista máis para darlle un ratiño a esta xente. Terceiro, é unha persoa boísima e chea de bondade. Cuarto, é un namorado de Marín, especialmente de Aguete. Eu creo que algúns xa, polo run que estou escoitando, xa debedes estar sospeitando de quen vos falo. Pediume que vos dixera que vai facer unha entrada sen microfonar. Pero iso xa, cousas de artista, e cada un. Por se non sabíades de quen vos falo, que saibades que temos hoxe, para inaugurar o Auditorio de Marín, o mellor gaiteiro do mundo. Con todos vos, Carlos Núñez.
Como estades, queridos veciños, veciñas de Marín, autoridades? Que maravilla. Habemos auditorio, un aplauso para todo o gran equipo, toda a xente de Marín. Temos con nós a don Pancho Álvarez, un grande de Galicia. Hai pouco tempo gravamos a Danza de Espadas de Marín, unha peza maravillosa, unha danza ceremonial moi antiga, moi importante, que efectivamente ten danzantes con diferentes estilos noutras partes da costa das Rías Baixas, pero seguramente a danza de Marín pois, ten un peso e unha tradición impresionante. Ademais, estamos super orgullosos porque foi unha colaboración total coa xente de Marín, cos diferentes colectivos. E incluso Marín tivo a grandeza de invitar a danzantes que viñan de outras partes de Galicia, de Pontevedra, de Redondela. Marín foi o centro destas danzas de espadas. Cun vídeo maravilloso, ademais, esta danza de espadas que xa soou este ano pasado en Nova York e en Pontevedra Beach, Florida. Esta noite, por fin, en Marín, no auditorio de Marín. Danza de espadas.
Bueno. ¿Cómo soa este auditorio? ¿Qué tal? ¿Qué tal a sensación? Incluso sin micrófonos. Funcionan sen micrófonos. Cando baixei non había ningún micro. Isto é unha proba do algodón fantástica. Creo que estamos ante un gran auditorio. Felicidades. Ademais, auditorios, hai moitos auditorios polo mundo, pero claro, que haxa esa conxunción de auditorio e xente detrás do auditorio, ao redor do auditorio, que lle dea esa calidez, esa parte humana que ten Marín, eso é algo xa único. E creo que neste caso se cumplen as dúas premisas. Vai ser algo maravilloso. Sencillamente, creo que moita xente será moi feliz en Marín nos vindeiros anos. Bueno, tocamos unha máis? Seguro? Bueno, hoxe vimos aquí en petit comité totalmente, prácticamente estamos Pancho e máis eu aquí desprotegidos, así que creo que precisamos da vosa axuda para ter un pouco máis de show aquí. Imos facer unha danza intercéltica que ven da Bretaña, a máis Marín que ten toda esa vocación, verdad, do mar. Os bretóns son os nosos veciños de aí arriba, na Francia céltica tamén. Así que, mesdames et messieurs, vamos a tomarnos todo o mundo do dedo mainiño, o meñique, pinky to pinky, así todo o mundo. O andro de Bretaña. Pancho, así uns toques así para ir entrando, non se xades tímidos, por favor. Pinky to pinky, mainiño con mainiño. 1, 2, abaixo, 1, 2, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba. Fantástico. E ahora todo o mundo, por favor, en pé, en silencio, pero en pé. Todos en pé, en silencio, abaixo, arriba, abaixo, arriba. Fantástico, arriba, fantástico.